Viches hoxe o telexornal? O de sempre. 4 cortes de Rueda, outros tantos de Feijóo. Como o de onte, como o de antonte. No faladoiro, o foco hoxe volveu estar en Madrid. Como onte, como antonte. En cambio, a manifestación na que participaches non foi motivo de noticia. A nota sobre a movilización masiva contra Altri dedicou máis tempo a desacreditala que a informar con veracidade. Os teus problemas non existen, porque, como sabes, Galiza é unha festa. Unha festa na que bailan tan felices Rueda e as súas amizades. Onde a CRTVG é o seu gabinete de prensa, a súa banda sonora e o seu trampolín para que a festa continúe. E tanto ten o que este país teña en xogo. Na CRTVG só importan os que defenden o seu partido, os que queren os nosos montes para sí, os que poñen o noso territorio ao servizo dos seus intereses, que miran polo seu lucro e non polo noso futuro. E para iso, precisan a CRTVG amarrada, para manipular, para contar o que non é, para esconder o que sí é. E así, as audiencias non deixan de baixar. Mais nós non calaremos. Estamos ao carón de tantos e tantas xornalistas que cada día queren defender a galega, a liberdade de información e o pluralismo. Sumamos forzas para defender o que debe ser de todas e todos, os nosos medios públicos. Por unha TVG e unha radio galega sen manipulacións. Por un servizo público á altura do que o noso país merece e precisa.